¿A cómo están estas? A 3 el cuarto. ¿Y estas? A 2 y media. Póngame 2. Bien. Tenga. Miña nai era moi delicada. Eu tiña que cuidar a miña nai. Tiña que facer a limpieza da casa, tiña que facer todo. Nós tiñamos unhas fincas, había que traballalas. E teño estado de sol a sol, estou falando de 9, 10 anos. E silvei hasta os 18 anos que entrei na fábrica de Atilio. Pero na fábrica de Atilio botei pouco tempo, porque pidi sitio na de Masó e entrei. Este medio tempo anduve 13 ou 14 anos. A fábrica íamos, pero turnadas, cando nos chamaban, non éramos fijas. Caseime con un marido que era pescador de fanecas. Claro, eran unhas gamelas de remo e iban no verán solamente. Daquele peixe valía moi pouquiño. Non daba para comer, non nos daba. Porque ten habido días de non ter unha chica. Entonces, un día eu tiña unha veciña que me levaba moi ben con ela, que era a difunta de Amparito. Amalia, vamos a lonja, dixo, oye, como vamos ir a lonja, que eu teño que vender o peixe ao meu home. E claro, pero o meu home, en todo inverno non iba ao mar, porque non barcos de remos, tiña que estar un día moi bom. E dime ela, pois mira, vamos a empezar. Acórdame que empezamos un día pola tarde. Acórdame que ganamos, non sei se 5 pesetas ou unha cousa. Era unha bicoca. Bueno, pero non tiñamos nin cestas, non tiñamos nin nada. Pero nós alá fomos arreglando e empezamos a comprar unhas cestas. A miña amiga iba a vender a Cangas e eu quedaba en Bueu. Bueno, e íamos tirando. Non era moita cousa, pero para comer ganábamos. Pero a min pasaba un detalle, que cando no verán o meu marido iba ao mar, pois había revolución completa, que eu tiña que estar a vender o peixe, malo se estaba nun sitio, malo se estaba no outro. Porque se nos chamaban íamos á conserva, e se non, viñamos para a lonja. Pero un día, chamarnos a atención, que tiñamos que ir ou a un sitio ou a outro, que senón sí que non podía ser. Dou-nos unha oportunidade. A ela puseron de revisora. E a min mandabanme pa Anchoa Fija. Era Anchoa Fija. Pero eu dixía, eu non podo ir, porque se vou a ter revolucións todos os días con o meu marido, temos que desfacer o matrimonio. Collín, tuve que decidir deixar a fábrica, anduve 14 anos, parece que foron ou 3 ou 14. E collín unha muller en Cangas, que por certo foi moi boa, e collín outra en Marín, e eu vindía en Bueu. Bueno, cando había de lonja de noite, ida a lonja de noite, chegaba a casa ás 2 da mañán, e ao chegar aí ás 4 e media da mañán, uns veciños meus que andaban co arraste, eran os que me traían os casóns,
e tiña que levantarme e vir cun carro desde a miña casa, botando por ela hasta a plaza, e manos a la obra, a limpiar casóns e raya. Teño limpiado a 4 e 5 caixas de casóns. Daquela era unha máquina, os poñenme a limpiar, un non son capaz. Hasta que viñeran os barcos da Ardura para comprar. Cando as miñas compañeiras chegaban ás 8 da mañá, eu tiña que ter aquele traballo feito para poder comprar e despois destinalo, un para Cangas, outro para Marín e despois para min, para Bueu. Pero todo ese traballo tiña que facer eu sola. Había quen, por fastidiarte, tirábache todo o peix de diante. Algunha, non todas. Eu traballaba máis no menudo que no gordo. Moita sopa, moito chincho que eu preparaba, era moi ben. Cambiaba un mandil e aos 10 minutos só tiña mollada, porque os hai mandiles plásticos, hai de todo. Pero antes non había nada, había solamente uns changos, porque non se podían comprar tampouco. A ver, a mellor había, pero non facíamos tampouco por comprarlo. No tempo de coller o arengue, fixen 2 pilóns ali no patio que teño eu, e facía arengue. Pero, en principio, viña desde a punta do muelle da lá que había para botar os barcos de Mazó, cunha cesta de 50 kilos na cabeza hasta a plaza. Ora, cando empecé a coller o arengue, xa tiña o carro. E andando na lonja, ainda traballaba unha veiga alá arriba, que me tocara a min polo capital de meu pai. E marchaba, ao mellor, ás 2 da tarde, hasta as 5:30, hasta que pitaba a lonja, e despois a viña para a lonja á tarde. Entendes? E así foi a miña vida, porque eu veño da raza tamén das regateiras, porque miña bisabuela fora regateira, miña abuela fora regateira, e collín unha tía que fora regateira, que veu para a miña casa, e tiña que manter tamén uns sobrinhos que quedaron sin nai e sin pai e vivían ali na mesma porta, tuve-nos que criar eu tamén. Eu, como era Santo Jó, collía a todo mundo. Eu tiña o meu marido que casi no inverno estaba na casa, daba-me a vida tamén a veces para quedar coa meniña, se non tiña que quedar sola. E moitas veces chegaba eu ás 2 da casa ás 2:30, eu sei, tagaches media hora máis, e eu botar a maja pola boca para fora para chegar a bulir, para chegar a casa. Non falar dos tempos de antes, dos homes, Os homes de antes non eran como agora. O único que me facía de bo, si estaba na casa, limpiaba a casa como unha muller. A niña tiña que limpiar o coche a meones. E cuidaba a miniña, e todo. Era o único que tiña de bo. A traballar con unha negra. Bueno, iso vamos deixarlo atrás. Entonces, claro, andar mollada, pingando, empecé a sentir así unha friaz pola espalda, doían as rodillas, doían os brazos, doíanme todo, igual que me doen hoxe, igualito. Entonces tuve que abandonar todo o lote, alabei todo o novo. Con 55 anos tuve que salir da lonja. Os huesos meus non respondían coa humedade, coa friaz e co traballo de tanto coller tantas cargas e deso. Entonces, despois tuve que ir para a casa, pero sin cobrar nada. O pouco que ganábamos, traballábamos moito, pero o pouco que ganábamos era libre. Levámoslo para comer, que daquela non pagábamos nada. Hai que dicir as cousas como son. Nós non pagábamos nada. Aos 65 anos, sí, pagaronme o que me tocaba, o que tiña pola conserva, pola fábrica, pero pouco. O meu marido non me saiu da casa. Dicíalle eu, mira, vamos a dar unha volta que ves comigo, que comigo podes vir. Eu non vou, vai ti. E dicíalle, bueno, vas solo á casa do Mare. E comigo non podes vir? Pois vai ti, eu non vou. Aí ti non vou, collín, a volta de polo menos de 10 anos ou 12,
Collín e veien dar unha volta, en salir algo pola tarde, falar alguén con alguén, porque na casa tamén me miraba que me tullía máis. E así estamos levando a vida, e a miña vida foi así. Bueno, pois eu empecé a traballar aquí, en Masó. Limpiei moitas veces este museo, porque estaba na casa de don Antonio. Era unha nena de 9 anos. Meu pai era morto e miña nai xa non a conocí. Entón, aquí levei 17 anos. Claro, eu de toda esta vida que estas señoras viviron, pois non me enterei, porque estaba na casa de Masó. Na casa de Masó había fartura. Na casa de Masó comíase. Na casa de Masó, bueno, eu acórdame que viña moitísima xente a pedir. E eu, entonces, que fixen? Todos os días a miña cucharada de azúcar do desayuno botaba nun cacharriño. E todas as mañáns o meu trociño de pan, pois non comía, vivía o leite solo. E deixáballe o azúcar e malo pan para María Cangueira. Logo, caseime, e claro, tuve que seguir traballando. O meu marido era mariñeiro. E fixeron a Plaza Nova de Abastos. Entón, unha veciña que tiñamos ali, que ainda estábamos os fillos de carniceiros, díxome: Manuela, por que non vas a coller un puestiño para a plaza e posen que sea unha cestiña de pan con un pouco de fruta? Meu marido non quería. Pero ela dixo: a vos, adiós, home, deixa. Dice: bueno, pois que poño o que queira. Claro, puxeme con congelado, comprenderá usted que nun puerto do mar o congelado vai un día de moitas nortadas ou moitos ventos, pero senón non. Entón, pois, estaba aí un día tarde, debosada no mostrador, entrou un señor pola porta para dentro. Entón, o señor díxome se me interesaría ser compradora de lubina, de calamar, de rodaballos, desos peixes bons, de lenguados, de cousas boas. Cando viña a vieira, cando viña a centolla. Entón, dixen eu: hombre, la verdad, no está mi marido, yo sin mi marido no le puedo decir que sí ni que no. Vino mi marido, se le he dicho, fuimos allí y quedamos en que sí. Aquí están estas señoras, empecé a comprar, tengo llevado 3.500 kilos de pescado de Bueu para Vigo, porque ese pescado iba distribuído por Alcampos, por Carrefour, a nivel mundial, Tuvemos que facer con un camioncito de 5.000 kilos. Esa era unha vida moi distinta a estas señoras, entendes? O sea que era outro tipo de vida, xa o mundo avanzara bastante. Levábamos un coche a plan, pero temos que salir das 12 da noite da longe, e ter que estar ás 3 da mañá na longe en Vigo. E facer unha redacción do que levabas, a como comprabas e a como lle salía a él. En cada mañán tuvera unha mañán flosa, pois á tarde, eu como tiña o meu traballo, pois, aunque eu estaba por un sueldo, eu estaba por un sueldo e a comprar o que comprar o sueldo era aquel. Empecé a trabajar muchísimo, bueno, despois xa era demasiado trabajo. Porque nós antes traballábamos, pero éramos moi responsables do que traballábamos. Claro, sí. Que non era dicir, eu non vou que non teño gana, e mañán como me dei ali tampouco. Ibas, aunque seas a morrer. Bueno, eu teño ido por estar de arrastre. E traballabas para un amo, pero a palabra do amo era un... Su amo falaba que te puñas dereita como unha vara. Ou polo menos eu. E a casa tamén o pasei moi seriamente, porque o meu mandaba en Gran Sol. Eu tiña que marchar para traer a compra da mañán, e cando chegaba a casa, claro, o neniño topaba o vestido, pero todo do revés. E como se me vestía todo do revés, pois collín e marquei a roupiña cunha cruz de fío negro, e os zapatiños puños así na cama, así, mira cariño, así como tú levantas, así, están os zapatitos e los pones. Venía con el bolso y decía: mamá, ya estoy bien del derecho o del revés. Estás bien, cariño, ay, que bien, estás bien, cariño. E levaba o meu fillo ao colegio.
viña a abrir o puesto, traballaba toda a mañán, chegaba a casa, facía limpieza, facía comida, daba de comer ao meu fillo, volvía a levar ao colegio, e volvía longe e traballaba toda a tarde para o exportador. Toda a tarde, Dios, entón non tuve máis remedio que acoller unha chavala para a mañán, si que era que me limpiara o puesto mentre se iba dalle de comer ao meu fillo, e a tarde un chaval para que me axudara. E como xa nin eu nin un chaval podíamos co traballo, o meu home quedou tamén, compramos un elevador, non se acorda? 3 millóns de pesetas. Dice moi ben, comprei un elevador, pero para ganar 3 millóns de pesetas había que correr moito, pero tamén tiña unha pescadería, tiña vendido 600.000 pesetas no día, fíjate o que vendía. Tiña os bares todos, traballaba noutro nivel. Noutro nivel, sí. Noutro nivel. Bueno, eu viví uns anos de negocio, que creo que foron os mellores anos que hubo na vida de negocio. Tamén. Pero tamén se lle tirou a mar todo, pulpo pequeno, carioca, lubina, faneca pequena, e venga, era traer, no. Debían estipular 50 kilos ou 70 ou tal, no. E cajas, teño levado eu dun barco solo 22 caixas de faneca. Dun solo barco, Eu creo que era moito tirarlle, o mar tirouselle moitísimo. E así foi a mi vida. Pero como estaba un pouco delicada, que ya me había encontrado un módulo entre la tráquea y la tiroides, ya en el 80 fuera a Belmonte a Santiago, y me encontró ese módulo, pero me ha dicho que era muy pequeñito y operarme, pues la verdad podía fastidiarme la voz, entonces pues que él esperaría, pero de aquella ya llevé 35 sesiones de medicina nuclear, tenía que ir a llevarlas a Santiago todos los días. Y claro, andaba un poquito delicada, entonces la lonja, la verdad, sinceramente, iba porque era mi trabajo y había que ir, pero lo pasaba mal, porque andaba un poquito delicada. Y en el 2002, iban a abrir la Plaza Nueva, yo tenía el puestito que entra ahí mismo al entrar, arregladito y todo, y vino... me dio como si fuera un vaído, caí. Entonces fui por allí, que estaba don Arsenio, y le dije yo a don Arsenio, dígame algo, porque parece que estoy un poco mareada. Dice Manuela, no le puedo dar más nada. ¿Cómo que no? No. Tiene que ir usted a Pontevedra y no me haga usted eso que tengo que comprar para el exportador a la tarde. No me haga usted eso. Ya vine jubilada, hija mía. Y con un buen encontronazo, aún hoy estoy tirando por él. Me operaron en Montecelo, vino un médico de Barcelona a operarme. Pasé a Meixueiro, ya sabes a lo que vas a Meixueiro, no hace falta que te lo comente. Pasé al Canalejo, lo recorrí todo. Y desde hace 2 años, el año que llevo un poquito mejor es este año. Este año, ahora que por eso no dejé de limpiar mi casita y hacer mi comida, en que sea náusea tendida. Pero yo limpiaba mi casita y hacía mi comida. Eu xubileime aos 62 anos e tiña 47 cotas. Tiña 27 anos pagos en Mazón. Entonces pois sí xubilarme. En eso tuve bastante suerte. Eso fue mi trabajo y mi vida. Empecé de 9 anos. Tamén, con miña nai. A traballar no fresco, de noite, a cochar sóbame e sardiña, e quitarlle a maja aos pescadores que iban a traballar a faneca. E xa empecé un pouquinho ser máis maior, e viña a lonja ás 4 e ás 5 da mañán a limpiar casóns. Sangrábanos as mans. Traballábamos no fresco para Enrique. Despois empecé a vender con miña nai, íamos a Vigo, coas cestas desde Cangas hasta baixar ao Rebordiño, había que poñelos na cabeza,
E ir no rebordiño, eu con 4 cestas, eu no medio con mantón, a chover a ventar, e viño ao mar e levaba, e eu cantando nas cestas. E ir a coller a agua á punta do muelle, que lo dei. A punta do muelle a buscarlos. E vir a andar desde Cangas a Bueu a chover a ventar. Eu traía os cartos de todas as regateiras, aquí, con unha bolsa. Non falar do tempo de antes, que é unha historia. Unha historia das meiras. Que vamos a dicir nós, o que non se sepa xente. Eu non collí nin a mitad Que sepa xente, sabe? Isto sí que era. No, mas... Desde a edad de 9 anos hasta 71, que me retirei, con 7 fillos, un home enfermo, e xa deixamos de contar. E os peixes que nos sobraba. Cochabámonos, e íamos a vendelos ou a poñelos a secar, e poñíamos uns pausiños para que non collieran o bicho. E así estuvemos moito tempo. Íamos a Pontevedra, íamos ás feiras a vender a sardiña salada, e os chinchos e todo. E entón, eu que compraba moito, facía moito arengue. Os mariñeiros que iban ao Joransol encargábancho, e tiñas que traballar. E tiño traballado na lonja moitísimo. Despois miña nai xa se puxo por ela, e eu xa me puxen por min. Claro, tiña os fillos pequeniños, un na barriga, outro na cabeza e outro a andar. Tiña que vir desde Beluso hasta Bueu. Que chovera, que ventara. Despois eu collí un puesto e puxenme a traballar. E cos fillos pequenos. Unha que lle chamaban pequeniña, que tiña 4 anos, tiña que traela cando viña unha veciña á fábrica, e eu tiña que amarrela ao pé da cesta, que estaba a vender, para que non escapara. Eran 7 fillos que había que manter, e había que traballar. Moitísimas veces tiño feito moito cantidad. Tiño ido a cochar peixes á lonja, para a maja, para facer saín, que o puñías ao sol, e se non puñía ao lado do lume, aproveitar aquela grasiña para comprar unha mantiña, ou para comprar unha sábana, ou para comprar uns zapatos. E daquela comprabas uns zapatos, ou cando era día de San Martiño. Os xurelos, os buscóns, e tamén aquela grasa, e facíase, tiñas que facelo unha tarteira de comida para todos, que agora eu non quero aquilo, agora moito coser a cantar, pero antes non se cosía nin se cantaba. E ter a cochar as sardiñas e as ovas de rodillas nas cestas, e algo dali, pois, asuntábase o día. Pero teño traballado moitísimo, teño-me sangrado moitísimo as mans, a limpiar casóns, para manter os fillos. Entendes? Non podíamos, íamos a lavar os peixes á Rambla, que non había pilóns. Uns tercios, que eu non podía nin co tercio. Coa patela ainda podía, pero co tercio non podía. E ter que ir a lavalos. E caldeiros, a mollados, a vingando. Non falar cousas de pasadas, se vas a falar, tens moito que falar. Íamos no Pico ou no... O Pico era un camión que había aquí. Un camión que había, mas Benito Cristina. Benito Cristina, sí. E levábamos o peixe ali e íamos a vender a Pontevedra. Iban as cestas de peixe para ir a Pontevedra e caían as balderas, dun lado para outro. E había que ajantar nelas. E Marín, ali na ponte, deixábanos o peixe, as cestas de peixe. Tiñas que collerlos na cabeza e leválos para a plaza. Na cabeza? Unha vez levaba a Carioca e colleu unha asunta e chamei por don Luis de Esvedia, que era comandante médico da Marina, que estuvera eu ali a servir un pouco tempo. E iba descalciña a pingar por riba de min e falou
cos soldados ou cos da Marina e deixaronme, pero foi a primeira vez e a última. Que se me pescaban outra vez, a monte non era pequena. E cando me sobraba o peixe, temos ido á porta da Dalmasón, a salida xente da fábrica, tiñamos unha fila no chan. No chan éramos 5 ou 6 regateiras, e sobraban os peixes. E se habías de vender a peseta, vendías a 2 reales, pero eran cartiños que... O mellor ali era a ganancia. Había veces que vendías, outras veces non vendías. Se non vendías, pois, botabas sal e facíase sardiñas saladas, que xa tiñamos a rapio, cando as ibas a vender. Pero a fame, entendes? Sí. E vendías. O que tiñas era moitos pufos tamén. Agora hai pufos, pero antes tamén había, non sabes? Eu ainda teño algúns. Eu non. Eu teño 3 ainda 4. Eu non. Non me quedou nadie nada. Pufos a barrer. Hai máis preguntas? Despois iban uns barcos ao mar, cando había mal tempo, moito mal tempo, iban solo 2 barcos ao mar. Entonces un queixón dábano ás regateiras para vendelo á taxa. Entonces eu era xa un pouquiño maior, eu mentei un cantar. A salir de Bueu con el jurelo, lo llevo en el camión, aquí lo llevo. A llegar a Pontevedra los fiscaleros vendan a precio de tasa para todo el pueblo. Bueno, xa vamos a deixar iso. Eu tiña a miña sogra. Tiña a miña sogra, andaba na fábrica de Alonso. E pola mañán, para eu ir a traballar, a comprar o peixe, quedábamela cos fillos, porque eu non iba a traer 4 fillos comigo. Pola tarde, ela marchaba para a fábrica e eu tiña que quedar na casa, pero ás 9 ou ás 10 da noite tiña que marchar eu para Marín, que eu compraba moito peixe para Marín. Compraba para Marín, compraba para Bueu, compraba para Cangas. E mi o que me dou moita vida foi miña sogra, que me ajudou a criar os fillos. Só nos traballaban, cando querían, mas cando lle daba gana. E a mellor se chegabas a casa, ne charreaban. E ti calabas a boca. E o meu non. Non arrearme non. E mi nunca me ten pegado unha vez. Unha lamasada tirei do caldeiro de agua, por Ribadero. Bueno, non falo máis. Bueno, a mí non me ten pegado, pero riñir, temos riñido, sabes? Bueno, pero moito, non falar. Porque non me diga usted que eu traballaba mañán e tarde e noite, e eles deitábase no coche. Bueno, Iso tampouco pode ser. Que era un chico cando vera toda a vida navegando e non era un home da aldea así, sin ninguna cultura. Bueno, dormías máis na longa que dormías na cama. Eu teño dormido 2 horas. Eu teño Dormías máis dormido na 2 cama horas. ou na longa que na cama. Eu non ia ela. E meus fillos, as miñas fillas, non asistiña a dormir de noite. Comprávamos o peixe tamén, comprávamos o peixe de noite. E despois quedaba unha muller a ter cuidado do peixe mentre nos íamos á casa. E dábamoslle 2 reales ou 1 real. Non falar do tempo de antes, que é unha historia. Iso é unha historia. Fame, Xa eu non collí nin a mitad fame, traballei, tiñas que ir a cando morría calquera rico. Daba-che unha boliña de pan e tiñas que estar á cola. A mí iso... Ou daban-che un pataco por ir co defunto. Non sabía. É o pan da ración. Había primeira, segunda, terceira. Eu creí Era farelo, aquel roso que había que coselo. Topabas os ratos, os rabos, e as pulgas, e as chinchas. Non se acordaba? Eu quitaba os piollos de rabo, coa man, sendo pequena. Eu na miña casa iso non, pero na miña nai sí. E había chinchas.
E máis pulgas, ahora non miras ningún. Agora non hai, eu non sei como fiz. Non acabache. É que ela traballábase moito, miña filla. Que agora é coser e cantar. Sí, eu penso que a regatira... Ahora coser e cantar. Cando entrei eu, xa era un abismo. A lonjas eran cerradas, era... Bueno, eu salín da lonja, tiña 71 anos. De cobrar nada. Paguei 5 anos, pagaba 30.000 pesetas cada mes, e paguei 5 anos. E os tiña 65 anos, tiña. Andaba un pouco delicada, e quedei na casa, e entonces borreime de pagar 30.000 pesetas todos os meses. De resultado que seguía traballando igual, pero xuscaron o rabo, que unhas pagaban e non pagaba, entonces tuven que deixar. Xa non volvín a pagar nada. Eu que cobro polo meu home. Do resto, por las 5 anos que paguei, me deron unha chica. E agora levo a vida feliz. Teño dolores, claro, en todo o corpo, teño atroces, e non falemos, pero bueno, vou tirando, mentre me podo lavar, mentre me podo levantar a facer a comida, todo vai ben. O que me dan, chégame. Pero se non foron os netos, e os bisnetos, estou en 16... Pola fábrica ou por qué? Polo meu home. Ai, polo teu home. E 16 netos, e teño 8 bisnetos, e a redes pescando. Sí. E se non foran eles, que non teñen traballo, e ti miras un neto, miras un fillo que non ten, algo lle tes que dar, porque a vida está así. Os albañiles non teñen chollo, os carpinteiros non teñen chollo, Nadie ten chollo. nadie ten traballo. Que vai a ser este mundo? A plaza caeu ao chan. Todo caeu ao chan. Ora, fíjate ti que vai a ser de nós, e xa non os vellos, aparta pa lá. Se arrías da cá, tes amigos a montones, pero se non arrías, puta que te parió. Alá. Ou non é así? A ver, ten que se van a manter. Teñen que ir a roubar. Non vai haber mortes. Ten que habelos. Ten que haber roubos. Por qué? Porque un matrimonio que tiña 2 ou 3 fillos Non é capaz de... ten que ir a roubar para mantelos. Porque se non teñen traballo, a ver, que vai ser de nós? Que España é esta? Que gobierno é este? Que está así, mírase ben de carallo. Non se mira nada. Miras un futuro moi malo, penso. Mira un futuro malísimo. Moi malo. Tanto é que os barcos aquí pararon de ir ao mar, porque ao non deixarlle pescar, a que van? Non falar da historia, non falo máis. Se tes 5 duros, tes amigos a montones. Pero se non tes, aco de bacalao. É que conste que non vamos a parar ainda aquí, como di o goberno que sí, non paramos. Hola. Toma. Hola. Pescado Hola. fresco. ¿Qué tal estás? Pescado fresco. Pescado fresco de huevo. ¿Qué pasa? Sardinas. A ver, ¿tú qué quieres, Antonio? Eu a traballar empecé a de nena, porque cando eu nací a finales do ano 36, colleu unha guerra toda completa, meu pai marchou, chamaron pa guerra como a outras persoas, e despois, por cousas políticas, diz que era rojo, eu non sei o que é rojo, dixía a miña nai cando era pequena, cando xa tiña 3 ou 4 anos,
Había unha veciña que me dicía, teu pai é un rojo. E eu dixía a miña nai, por que me di que miña nai, meu papá é roso, que papá ten o pelo negro? Non sabía, ainda non sei hoxe. Bueno, e dicía que... Entonces, cando meu pai veu da guerra, estuvo 5 anos preso, cando meu pai marchou pa a guerra, eu tiña, según miña nai, tiña 6 meses. E cando veu, eu tiña casi 6 anos. E recordame unha vez que fun con miña nai a Pontevedra a mirar a cártel de Pontevedra, eso se recorda, me tería 3 aninhos, máis ou menos, comproume unha moneca, que se rompí no outro día, que era de serrín, e vin andar con ela, iso ainda tiño me grabado, vin con ela andar desde Marín, e a miña nai viña por aquel cesto ali, e poñíame así a man así na cariña, e viña, non chores, mullerña, un poquinho máis para diante, a ver, agora vamos a andar daqui a ali, e nós ala viñamos hasta, tenía 3 anos, andando hasta desde Marín hasta Bueu. Despois, tiña cumprido os 7 anos, e naceu un irmán, despois de vir meu pai. Eu xa fun a niñera, xa non fun á escola nunca, fun despois con 12 ou 13 anos, anduve en 3 ou 4 meses, e non me permitiron andar máis, que xa coa miña edad xa debía saber bastante. Non, eu xa iba con miña nai a vender a plaza, eu non iba a plaza, eu iba a lonja, porque nós transportábamos para Vigo. Miña nai xa traballaba en gran escala, compraba moito pulpo para Vigo, compraba moito marisco. Miña nai mandábame para Vigo 2 ou 3 dúcias de vieiras así grandes, e mandaban máis de Cangas, e íamos a andar hasta Cangas. Eu teria por aí 8 anos, metíamos nunha cistiña, eu levaba a cabeza por o Castilleira arriba. E ao chegar a Cangas había unha persona que xa me esperaba, xa falaba con miña nai, e xa me esperaba. Niñez non tuven, ninguna, nin adolescencia, nada. A traballar despois tiña 10 anos e outro irmán. Eu tiña que estar cuidado, porque miña nai iba a traballar moito, porque miña nai traballou en todo canto hubo na vida, porque miña nai traballou moito traballou miña nai. E despois, tamén iba, a mamá estaba na lonja, e tamén iba a estudarlle, a carresar e as cousas, porque daquela había moito peix. Si, nós levamos pulpo para Vigo, para Casamar, camións, pero claro, un camión que levaba 1.000 e pico de kilos, aí iba vendido para Vigo, para uns remitentes, aí iba directamente a calamar, lubina, sargo. Cando era unha 50 kilos, pois iba a andar desde o náutico con a tina que pesaba 40 kilos na cabeza, e un caldeiro envío na man, hasta desde o club náutico hasta a Ribeira. E viñamos a andar moitas veces de Cangas para aquí, cando eran 200 kilos máis ou menos. Despois había uns carros de cabalos que se metían no carro de cabalos e levámonos a Ribeira. No mesmo carro de cabalos xa viñamos de volta e xa collíamos o coche de línea, entendes? Cando non había que costear na cabeza de Cangas hasta Bueu. Bueno, así todo. Despois tiñamos un secadero de pulpo máis tamén, despois tiñamos un secadero de pulpo. Miña nai era unha empresa familiar, por exemplo, era miña nai, miña abuela, miña nai, miña tía Carmen, o irmán de miña nai, e máis o home, tío Santiago da Soleana. Entonces, o secadero de polvo compoñíase con o polvo fresco, porque como non había congeladores, ni había nada, pois todo tiña que ser artesanamente feito. Comprabas o pulpo, había que mejorralo, bañalo así, abrilo, así como en 2 partes, non sabes? E despois había que poñer uns varales que había así, tipo unha paviola, non sabes? Pero tiñan un mecanismo que abrían e cerraban, non sabes? Collíamos, cando chovía había que meter os varales dentro, o secadero tiñamos no Penedo, tiñamos unha carrollera grandísima, así unha roda así sola atrás e 2 adiante, pero chegaba daqui a esa silla. E da lonja compramos o mesmo kilo de pulpo, e tiñamos que arrasalo todo na carretilla naquela carretilla hasta o Penedo. E daquilo tocoume ben tamén, tocoume ben, que tiñería daquilo xa tiría 12 ou 14 anos, pero tocoume bastante, e cos varales ao lombo, e tocoume bastante. Ali arriei tamén ben Santo Pereso, e a fina de miña abuela arriou no máis, que a fina de miña abuela hasta comía ali. Tiña que levantarme a 6:30 da mañá todos os días, porque eu tiña moita forza, era fuerte, a cargar o camión, un mulino na cabeza, aquelas tinas e aquelas cestas que pasaban 30 kilos, eu con pescozo así estou fastidiada de cervicales e todo quanto hai, pero tamén os que non traballaron tamén están. Subindo por ali tiña moito equilibrio, subía por ali, ainda que tiña que subir as nosas e máis as dos veciños.
Ai, eu dei a túa filla que me suba esta cistiña, que me sustive, e dixía, veñan as súas fillas, que estas de señoritas. A miña nai obligaba a subidas dela, e máis as dos demais. Eu, a miña nai non quería que me deitar, pero eu xogaba a casa e ia para a cama outra vez. E depois xogaba a casa, non tiñas cousa feita porque daba a dormir, leña, porque había leña había por todo quanto había. E na casa eran moi crueles. Non miraban que ti tiñas 10 anos, tiñas que ter unha responsabilidade como se tuveras 30. Eles non miraban que tiña 10 anos ni que tiña 5 anos. Eles sabían que facelo, había que facelo, e exigían, e se non había leña. O sea, non se acostumbraron porque a vida era así. E seguramente que a miña nai tamén foi así, e a miña abuela sería así, e sería a todas, porque era o que había. Na mesma casa, teus pais parece que sufrían mirarte na cama ás 8 da mañán ou ás 7 da mañán. Levantábate ás 6 da mañán, non sei para qué. Para ir a dormir, tiño outro irmán e íbamos a dormir para a cociña. E leña, porque non sei, porque tiña o gusto de facer no madrugar. Recórdame unha vez que fun a buscar, fun a coller o balde, fun a fonte, ali a fonte da Banda do Reo, e estaba a Guardia Civil, que eu miralla a Guardia Civil e me ao carteiro, xa non metíamos debaixo da cama, e dime, a onde va, niña? Vou a fonte. E tu madre, que está mamá está na casa, bebe despois, ainda vai para Vigo. A mellor se ten as 6:30 da mañán. Se agora o que eu tiña que facer naquele tempo, meten a meus pais, meten na cárcel, ou outros pais, e outras, e non é que foran os meus na máis. Éramos todos así. Bueno, máis ou menos, isto foi, despois, como tamén me casei con 18 anos, tuvemos o barco cando me casei, que se marchei a miña vida, cando me casei, despois se tiña os barcos, tamén me dediquei a vender o meu home, xa con 5 fillos que tiña, xa non podía andar a casa, e para casa non podía facer máis, xa non podía. O traballo da casa, o meu fillo nunca estuve nadie que me axudara a criálos, tuve que criálos eu, axudame o meu home porque era o pai, que tiña que axudarme, ele viñase xa para casa, tan bruto mía do mar, eu que estaba na praza, ele viñase para casa. Ele corría para casa, non ia para a taberna, ni iba para lá, ele viñase para casa. E ainda... O mellor os rapaces, eu antes de marchar só me mandaba para a escola, que eu nunca fui a levar ningún fillo a escola, mas non estaban cerco, non? Pero xa iban os rapaces, non era este medo que hai agora tampouco, non había tanto coche, ni había nada. Xa iban co viciño daquel, xa iban 4 ou 5 rapaciños dos viciños, todos xa iban todos juntos, e viñas a todos juntos, os rapaciños estaban na casa dos outros, conocías a familia, conocíanse os primos, conocías os irmáns, conocías os pais, todos éramos uns, todo. Agora non se conoce nadie. Ora non hai irmáns, ni hai pai, ni hai familia. Ora non hai nadie. Iso acabouse xa. Co modernismo da hora, o primeiro que se perdeu xa foi a familia e os valores que había. Iso perdeuse todo. Ainda tiña unha veijiña que ainda botaba para ter, ainda collía patatas casi po ano, e ainda botaba, tiña 2 cerdos, e tiña que comer con algo, non podía comer con area. E había que traballar, xa non podía, xa tiña aquí e ali, había que lavar a roupa a man, e había que facer o que todo o mundo tiña que facer. Tiño ido ao fresco, a lonja, que daquela, non sei canto ganábamos, que eu que ganaba aquela noite, xa tiña para toda a semana. E despois comprou un barco, comprou outro barco, e non temos ningún, despois vendeu, non acabou a empresa. E pasaron os anos, o meu home ten 82 anos, tiño 77, e non vamos estar a traballar, verdad, filla? A lonja de Bueu era unha lonxa das máis grandes que había, de peix que había. A lonja de Bueu traballaba toda a noite, toda a noite. Viñan os barcos a vender aquí, a Bueu. Entonces había uns pilóns todos pola lonja, con agua salada, e chegaban as soupas, así unhas soubiñas grandes, e a sardiña. Entón ese peixe iba para, como non había congeladores, ese peixe iba para fresco, e facía ese arengue del. Entonces había compradores dese peix, pero necesitaba personas que lle traballaran cando tiña peix. Entonces cando nos chamaban, pois iba ali a traballar niso, viñan molladas todas, e despois aquele peix iba pasar as ons. Pero claro, isto despois acabouse, porque despois foi cando quedou o alcalde don Gaspar Masó, ou don José, e como tiña a fábrica, e os alasóns levabanlle todo o peix, tiña que subir o peix para a fábrica. Entón empezou a pedir a poñerlle uns servicios tan grandes, entendes? Que aqueles carros non tuveron que marcharon para Portonovo. En Portonovo, que era unha praia, unha longiña pequeniña de aldea, despois había que vender os de Bueu, tiñen que ir todos a Portonovo a vender, porque aquí xa non había que comprar, a lonja xa non se vendeba a noite. Aquí non morreu todo. Morreu todo cando foi do alcalde que había naquele tempo, porque se ele levaba o peixe, se ele quería para a fábrica, tiña que pagalo máis, porque había moito que enviar a comprar, entendes? Eu nesa plaza nunca traballei,
traballei na outra mas na antigua outra, traballei en dúas. Pero eu penso que hai moita diferencia o que é estar na plaza esta a na plaza onde estábamos antes, porque ali chovía, cando había calor aquelas uralitas que te comían, na lonja igual, que había uralitas cando había moita calor, cando había frío caíche a agua por riba da condensación que fai o ambiente, e caíche moita pessoa que poñía un paraguas, chovía, a parte disso chovía, e non tiña agua. Agora é outra cousa, teñen luz, teñen agua, teñen moitas comodidades que non tiñamos nosotros. Hai discusións en todos os sitios, tamén están na túa casa, o teu homo, os teus fillos, hai discusión en todas partes, pero o ambiente é bo. Pero como os políticos, igual, os políticos, cando están ali, mírenlose dunha maneira, maltratándose, porque nós non maltratábamos, non se maltratan eles, pero salen dali e mírenlos abrazarse, e ir a comer xuntos e todo máis, entonces, máis ou menos... Pero non botamos a uña tanto. Bueno, da uña nada. Ni o pé. Igual, máis ou menos como eles. Sí, igualiños, somos parecidos. Parecidos. Ali como tamén estamos todos os días juntas... Somos parecidos. Todos os días éramos como unha familia. Parecidos, mira. Pero non éramos como unha familia, acabamos ali, cada un marchaba, tiña a súa vida e marchaba a súa casa e as súas cousas. Non había domingo, nin semana, nin día santo, eran todos os días de traballar, todo o mundo iba mal todos os días. Non se traballaba por horas, como agora, traballaba así por o día, canto máis solo houbera, así o día tuvera días ás 12 da noite, a xente tiña que traballar, tanto as que andaban na Beija, como en outros sitios. O mellor viñan do mar, e tiñan que coller o lojón ir á Beija, botar millo e botar aquilo, para ter conserva, porque todo era comida. Todo era comida, non? Para non se faltar o pan e todo iso. Pero fama non pasamos, que comer, gracias a Dios, tuvemos bastante. Nós a tiñamos de comer de lujo daquela. Había chocolates, había frutos bastantes, había comer, había azúcar, había aceite, había na casa de canto paña tiño dado as miñas compañeiras. E cantas cousas, que viñan as probas que non tiñan que comer. Había que traballar, miña nai tiña que traballar. Mais con eu podía, pero nunca nos faltou nada. Entendes? Pero se miña nai se deitara, morríamos todos de fame. Te entendes como eu conto? E as persoas que foron traballando e luchando, fomos comendo, nada máis que iso, comendo. Pero agora te manda un chaval agora, a Beija, tanto día tirados, ou unha chavala, mandos a botar e agora miro así que tú é tirado. Non miro a juventud, non miro, o que estudia, e o que non estudia fai que estudia. E que non estudia anda tirado toda a noite por aí. E o que non estudia fai que estudia. E fai que estudia e andan tirado toda a noite. Está estudiando, ten 30 anos e ainda está estudiando. Ainda aí facilei eu tamén a estudiar agora. E podes? Claro que podo. Agora podes, ten libre. Bueno. Miro moitas están casadas, están estudiando. As mulleres ainda non se valoran, porque ti tes unha carreira feita, outro ten unha carreira feita, mas un home, a mesma carreira, estás nun posto de traballo e traballas o mismo e ti ganas o 25% menos que gana un home, que eu non miro, si ainda se está sin valorar, penso eu. Pero, bueno, o traballo das mulleres na nosa época non se valoraba nada. Nada, agora valoras un poquinho mellor. Daquela época, pois, as mulleres non, os fillos eran para que os atendera a nai, os meus fillos deles, e aquilo non eran todos iguales, non? Hai excepcións, pero a maioría, o 90% era así. Eu a plaza máis que vou todos os días, só que vou a comprar, vou facer a compra. A lonja pásame que entrei 2 veces na máis. Eu non vou 2 tamén. Tan pronto me mirei fora disto, quedei encantada da vida. Non botei de falta para nada. Quedei encantada. Eu ainda estou sin jubilarme agora. Ainda non me jubilei hoxe. Eu paguei 3 anos solamente, ando en adulto na vida. E cando o meu home se retirou aos 60, eu ainda traballei 5 anos máis, traballei aos 60 e vime para casa. E nada, non me falta nada. Pois ben, estupendo. Pois agora paso, teño as miñas cousas da casa que facer, paseo, teño unha actividade nun coro, a polifónica debo eu, vamos aos ensaios, vamos ás salidas, vamos cada un disfruta da súa maneira. Entretenerse. Entretenerse porque todo o tempo hai que entretenelo. Ademais, cando eu a levantarme ás 9, levanto, cando eu a levantarme ás 10, levanto tamén. Sempre andas a traballar a fregar no limpio, non hai que manche. É iso. 5 fillos,
10 netos, 5 parellas dos fillos políticos, unos 10, nos 12, 10 netos, 22, non? E 2 bisnetos, 24. Se te dos bisnetos. E con todo isto encontrome satisfeita. Que estean sanos e ben. Estamos tirando, que todo nos vai ben a todos, porque sufres vos todos, e nada máis, cada un está a súa vida, de momento van tirando, e con isto se me encontro satisfeita. Están peleando. En peleado na vida, porque rico non nascemos e cada un ten que arreglarse o que ten. É nada máis. É ben bonito. É nada máis. Pois primeiro foi por, bueno, moi ben era na aldea, traballaba de todo que había. E logo despois que xin era a coser, fun a coser, aprendem a coser, e despois foi cando fun a de masón, e tamén anduve uns anos a de masón. Pero logo a casarme, tuven o primeiro fillo e ainda fun a fábrica. Pero despois xa viñame esa outra, logo xa meu home xa non quixo que para a fábrica. Dicía que primeiro era atender a casa, e que quería un bollar para casa, que non quería eso. E despois comprou tamén un barquiño, e logo xa me dediquei máis a vender, a pesca do barco, e, bueno, e tarei aquí da casa, e de barco, e todo de meniños, e todo. Eu caseime de 20 anos, de 20, e 64. E os 65 xa tuve unha filla. E os 2 anos máis, pois xa tuve a outra. E logo eu xa todo ese tempo xa foi de 20 anos para adiante xa a vender peixe. Co meu tempo de rapaza e embarazada de moito tempo, xa que antes non había os 7 meses e quedarte na casa, con 7 meses, con 9 hasta 9, a engasía carregada a coller as caixas e as cestas de peixe las hasta a plaza. E non había quen as soldara. Bueno, foi moi duro todo porque os fillos viñan, levanse 2 anos unha a outra, parece todo son seguidos. E foi a que meu sogro, eu traíaos, botaba no carriño do peixe, do carro, que había un carriño para levar as cestas, non se deixaban na plaza, había que leválas. E logo botaba as meniñas ali, viña mo barco, meu sogro viña para a terra, collía as meniñas, levas para casa, e eu collía o peixe para a plaza, meu home tiña un mariñeiro, pois, buscar o resto do aparello. É duro para todo o mundo. E a verdade, meu home levantaba esa mañán, madrugaban, porque para ir ao mar e no verano van que xa as 3 da mañán. E dicir, vaite para cama, E eu, sí, cando marchabas a quedar a frejar ou a pintar ou o que fora, porque, home, cando me despertaban as niñas, deixabas a dormir e iba a lavar o río de pica. Viña a correr, e a mellor non estaban despertas, tiña que despertarlas a lavalas e preparalas para ir a recoller o peixe, para baixo, para poder vender. Era terrible. Antes era así, ahora toda a muller o que manda. É que sí, ou non? O que ten que haber é cariño. De parte a parte, venderse, respetar, que iso é moi bonito. As mulleres non aguantan nada, Ao momento xa zapatean todo a calle. E hai mulleres boas que teñen homes que a mellor tamén fan o mismo. É de todo. Sempre hubo. Era terrible. Cando tuve puesto xa, bueno, xa me mirei moito máis. Ai, Dios mío. Que non tiña puesto siquera, e pedía eu puesto vas a acabar de vender? Sí. Pois non me deixa vender aí. E dixera, sí, xa che deixo, cando acabe, xa che deixo. E veña de volta co peixe, e puxo a caixa, pois foi unha muller. E pon a caixa da pareja, que a tiña así ao dereito, pois atravesada para que non puxera eu. É terrible. Bueno, pásanse tantas. Todo duro. Do 72, creo que foi cando comprei o puesto da plaza. Pois vendendo sempre, e cando o meu home marchou para Bacalao, pois eu vindín para Consuelo, que daquela ganaba 30 pesos cada día. E así, pois, sempre foi iso, mucho trabajo, mucho. Quitei o carné xa bastante tarde, que tiña 36 anos, que xa cando quitei o carné. E logo o coche xa. Teño ido a vender a Pontevedra, as fanecas, os peixes, meu home pescaba, e iba a Pontevedra, e viña de volta, e viña barcos a por terra, por o mar, e xa vendía o resto, porque senón aquí non se levantaba todo. E coas vieiras teño tamén vendido vieiras. Na lonja, temos vendidas, pois, e non vender todas e non poder venderlas, leválas a Vigo a vender,
para ir a vender a Vigo onde que seras, tens que madrugar. As 3 da mañá. Tens que levantarte. Había que levantarse todos os días. E levar as centolas a vender a Pontevedra, e, bueno, sempre foi o traballo noso, foi o meu home pescar e nos vender, e despois de que vendeu o barco, que ele jubilouse antes, pois comprei, e está, compraba eu o peixe. Na plaza esta quente, que é agora, pero antes era había frío, agora estáse, nesta plaza estáse de maravilla, Eu tiña o tempo de edad de cotizar, de jubilarme, e tiña para a cotizado, e jubilei o meu tempo. Non vi nada máis só. E tiña 11 anos de tienda. E logo despois collín e puseme na agraria. Porque quería pagar e non había maneira de pagar, na plaza non se pagaba. E logo fui a agraria, apunteime na agraria, tiña unha persona que tiña terreno, e puseme como traballadora de tal, paguei a agraria 5 anos. E ao cabo de 5 anos, estaba Pepe Novas de alcalde, e dixo, mira, Agripina, ten que se dar de alta en autónomos. Señor, eu estou pagando seguro, agraria. Non, pero ten que estar de autónomos aquí. Bueno, non se preocupe. Sempre daquela non se pagaba. Puseme outra vez autónomos, na plaza, e cando mirei que tiña meus anos, 65 anos, estaba... e tiña 30 anos acotizados, e despois vemos de Masó, porque tiña sobres de cando cobraba. Fun 4 ou 5 anos a fábrica Masó, total, saleu un ano con 4 meses. Pómenche un día na semana. Bueno, sen problema sempre non la quiten, porque cando eu vou cobrar, se me di, mire, non hai cartos, non pagan. Bueno. De momento non quitaron ainda. A ver, de momento non. Tuvemos unha subida bastante grande este ano, Sí, de €1. €1 por algo. Pero traballamos sempre ganando unha peseta, e ser legal, e vendi moito peixe, e dou-me vida a moita xente que me comprou. Sí. Que me dou a vida. Porque a verdad, xente de Beluso, sempre quixo peixe fresco, sempre me compraron. Sempre tomo o meu peixe moi fresco, sempre vendín. Traballando sales a flote, senón non é nada, hai que traballar. A xente de non traballa como antes, Non. Hai moitos que traballan, pero non. A xente non quere traballar. O que vai ao mar e trae os peixiños gana os cartos. Hai que pagar tamén moito, pero defendes o día. Hai quen vai ao mar e non traballa, e vas unha vez o mismo. Hai quen dá 4 lagoadas, xa chegas a marchamos para casa. E outros non, traballan todo o día. Traballa daquilo, traballa do outro. Hai moito mariñeiro, moitas clases. Aquí hai que respetar o mar, todos teñen que respetar o mar. Tamén, pero antes de nós, xa teñen que respetar outros. Hai moita depuradora, onde está a depuradora? E ven a xunta, ai, mi madre, que Dios, bota jarrafóns polas escaleiras para que non hai se bredella, para que non cheire, para que non tal, pero mata todo, iso mata todo o peixe. Aquí dentro da dársena, aquí dentro onde están os pataláns, antes había anquilas, viñan hasta de Vigo a pescar anquilas, había aquí nécoras, agora non que cabaróns, agora non queda nada, aí non hai nada. E o mar acabas con todo iso. É unha limpieza ao mar. O mar é unha fuente de ingresos. Que? O mar non se acaba en unha fuente de ingresos. Pero botase a bolsa de plástico ao mar. Outra rede que sobra ao mar, o outro ao mar. Non podemos luxar contra iso, porque iso xa son os políticos. Claro, pois iso que é políticos. Políticos non botan as redes ao mar, políticos. Políticos botan as redes para dentro. Pero que queremos? Ter peixes? Queremos ter peixes? Non pode haber peixes. Tiramos como que tira a isto para a basura. Tiramos o reboutellado. E as gamotas andan con os contenedores. Teño, pois, corrido ben, porque mentres podo, se me entretenerme. Paseo, vir a plaza a buscar. E depois facer de comer, limpiar a casa, coser, cavar, porque eu levo no abandono. E mira ti, paso ben, Sí que se pasa. Que Dios me dé salud para ir así e listo. Ai, por que? Empecé a traballar, eu de rapaza non traballei. Sí, aos 13 anos, acórdome, aos 12 anos levoume a miña na montaña a cambiar.
levaba unha cesta de peixe das Artes, e ela para cá viña cargada de freixóns, titilla, porco, patatas, traía de todo. Despois fui para Don Manuel Aboi, aos 15 ou 16 anos, e quería o fixo, o coche era máis grande que a min. Porque para mirar eu tiña que irse de lado, para mirar a carretera. E dali, con miña nai, ao Juez Bardán, eu e miña irmán a buscar cestas de huevos, andábamos aos huevos pola casa, ando vender regateiro con miña nai, xa de chavala, miña irmán tamén a cestazo limpio, e despois andábamos tamén no trato da fruta, era unha miseria, todo eran remendos nos pantalóns e nos vestidos das rapazas, pero aquela non había caritas, cariño, aquela había mondas de naranxas do chan, e descalciños, os rapazes para a escola, descalzos e desnudos, e non había quen che dar unha chaqueta no garseco, agora sobra, así, e se tira con ela. E daquela non había, tiñas que poñer o que che daban, e lavar o vestido e deixarte no medio dos tosos, lavarte o vestido para ir outro día á escola. E xa che dixo, eu de rapaza tampouco non pasei fame, porque daquela meu pai tiña capital bastante. Pasábalo un poquinho canutos foi cando morreu meu pai. Cando morreu meu pai pasábalo un poquinho canutos. E miña nai tamén compraba moito para mandar para Pontevedra, e para Marín e para Cangas, e fun a vender tamén a Marín. E despois levábanos a Baristo, un que morreu outro día nunha fogoneta grande, levábanos a todas a vender a Vigo. E carga aquí da areia, pola areia arriba cos capachos do peixe, a carretera, carga no coche, chegar a Cangas, descargar para o barco, e chegar a Vigo, descargar para fora, e despois levar o peixe a Ribeira. Pasábamos de carallo. Son a Vigo con miña nai, colleunos un temporal ao vir para cá, que foi destes como a Petra, que a pouco ben chegamos a Cangas, porque o barco, o mar pasaba por riba dele como a perigo por súa casa. E os asientos do barco, que eran aqueles barcos de madeira, soltáronse todos, aquele era un desjusto, para aquí, para ali e para todos lados. Cando cheguei ao molle de Cangas, estirei-me o chan a larga, a chamar pola Virgen do Carmo, non sei cantas veces, chorei, non sei que fixe, que se marra. Facía como amigos cando entran aquí en España, estiranse a larga vía España, é unha cousa parecida. E depois me chei para servir, tamén para Pontevedra, estuve 3 anos nunha casa, despois vim para a casa, anduve a coser, na Garaña, na da Creja, anduve na fábrica de Alonso, que non te contei, anduve tamén 7 anos na fábrica de Alonso. Unha vez con 22 anos e pico, viña da festa de Sela coas capellanas, con miñas primas, con todos. E chegar aquí a Grelo, pega a tocar a Alonso, chega a casa, cambia de roupa, tira para a fábrica todo o día sin ir á cama. Ás 4 da mañán. E ás 4:30 viña eu soliña desde Loureiro, que non había unha casa, que agora é unha ciudad. Daquela había unha duxa de casas en Loureiro. E aquela volta ao pino para pasala poñíase en vez de corbata. Onde caminas a estas horas? Dixen, mejor se vedes, eu sabe onde vou a esperar o barco do mame que ven do mar, ahora ás 6 da mañán ven do mar para ir a levar a pesca a Vigo. Pois siga. Os hai que andar cunha pistola. Non, que va. Non, os hai que andar cunha pistola ben cargada. Tiren con vellos viola, non se fan maga, a xente agora é criminal da guerra que la boca. Por 20 euros xa che dá unha tunda que te desen de negrido. E depois conocí a mami, despois caseime, despois tamén tuve 4 fillos, pero unha meniña morreu ao nacer, e depois morreu outro hai 11 anos, e seguimos tirando, filla, seguimos tirando. E despois anduve ao Morullo, anduve a regatir con miña nai, anduve a Pasiña Consuelo, a Pasareta tamén a vender algo, a todo cantuvo. E despois nos 63 fixamos o barco, e despois daquela xa non fixo falta máis nada. Comprei unha casa na Carrasqueira, e fixeron unha barrena entre o meu mamá e o irmán, estiveron uns cantos anos juntos, despois o barco aquel vendeuse, quiso quedar o irmán con el, e mame por non ter luz deixouxo. Así a Amelia do Marín compramos un barco que tiña, que non sei que o Pilare, María del Pilare. E depois o mame seguiu nese barco, e depois o barco volveron a vender, despois o outro, meu cuñado volveu a vender o barrena, o mame volveu a comprar. Dali xa non fun máis a ningún lado a vender o del, e despois porque daquela levábase a pesca a Vigo, porque aquí non se levantaba peixe que había. Daquela había moito peixe, non é como agora, cariño, había moito peixe. Despois, cando a lonja aquí empezou a prosperar,
Despois xa vendíamos aquí, a vieira, a ostra, o calamare, todo, porque me mandaba todos os oficios. Quen era a miña compradora infinita era a abuela desta señora, seña Consuelo Burra. Para min tamén comprado. Tamén comprado o barcos enteiros. Unha vez había un partido la mar de grande, eu tiña unha pesca preciosa. Tiña 3 ou 4 filas de vieiras como mundos. Estaba eu aí Consuelo, e tocaba má última. Sin aí Consuelo, dixenme que me ia ter que levantar todo mañán para ir a Vigo. Ti non te preocupes, caballeriña, non te preocupes, que a pesca corre da miña man. E non chei pagar menos que a xente. Non tiñas medo, mañán non vas a Vigo porque non quero eu. Comprou o barco inteiro. Como che dixo? Era un fenómeno. Era a nai de todos da lonja, de todos os mariñeiros, de todos. Ela compraba polvo, ela compraba peixe, ela compraba marisco, ela compraba todo. Canto lle piña, ela non deixaba nada atrás. Que se houbera cato comer na lonja de bueu, iba arriba, puso a lonja de bueu a flote, ela sola. Que vamos a dicir, mentiras, non. Aquí mesmo na plaza de bueu, nesta outra que non tiraron abaixo. Esta última que tiraron abaixo. Sí, non te está... Aí que unha neumonía completa. Estuve en 12 días no sanatorio. Porque había unha porta por aquí e outra por lá. Entraban as correntes así, que na espalda había que ter un faro inteiro na espalda. E de botas todo o día. E un frío nas mans e nos pés que non aguantábamos. Esta sábado ben que foron como a min, a doeren como a min. Pero frío, pero é que dar as mans e ter que estar a bater as mans e os pés a estar a saltar. Porque ali había, eu que son pequena, ali tiña un caixón de baixo, pero aquí tuven que facer un tablete como o mundo. Unha plataforma. Cala a boca. Pois o mame jubilouse aos 60 anos e depois seguín eu na lonja. Sin puesto, comprei un puesto tamén e seguín eu hasta a fecha. E dando sempre a manivela, dale que te pego. Moitas cousas que se pasou, moitas. Unha vez, ai, mima, non quero dicir, que despois sale na pantalla, non quero dicir. Claro, despois sale na pantalla, non quero dicir. Unha vez, mima, cala a boca. A min colleron unha vez en Cangas, o contramestre de Cangas. Levaba 2 cestas de centolas e por riba puxiña un plástico e botelle fanecas. Tapinos con fanecas para disimular. Chega a contramestra a Cangas, levántame a min por un lado e... De quen é esta? De quen son estas centollas? Todo o mundo calado, pero non o que dixer. Sei a chorar, como o liño, e mima, choro de aquí, choro de ali, despois xo chegar a casa, mamá me recomenda, que te pisaste a chorar, para cara, pagas a multa, pagas hasta que as leven, coño. Aquela moito chorabas cando te collían. Cando foi que fun a Vigo a vender unha vez tamén que me colleron coas centolas, con 3 cestas de centolas que as metín debaixo un camión. E ajo, coso que levei, cheguei a cursi a carretera, subín uns pisos, subín meio de 6 ou 7 pisos. A esconderme, na miña vida levei susto de maneira, xa que loutros atrás miña. E cando cheguei a arder da mañán, estaba o camión ali e as centolas debaixo onde as vendín. Unha vez comprei, porque claro, meses peixiños pequenos ganabas moi ben a peseta, a verdade as cousas como son. Eu comprei unha caixa de chiños grandes, escondino debaixo ali das balderas, ben tapado, puxen caixas por riba, disimular ben. E puxen 1 kilo deles, fíjate, 1 kilo deles nunha esquiniña, e ven unha muller, oiga, como venden os chinchitos eses? E eu non sei se é daquela como os vendía, xa non me acordo, xa non me acordo, se eran a 2 pesetas ou 3 pesetas, 1 kilo. Ah, moi bien, pois pésemelos. Que empecéis. Cando me empeza, sácame un carné que era da Xunta. Escribe, paguei 25.000, parece-me, de multa, espera. É doa vida que non se me dou por ir a cacharme por dentro, porque se me vai a cachar por dentro, levaba unha caixa inteira que pesaba 25 kilos. E ainda vindín aquela caixa de peixe e fixen casi pa multa. Outra vez tamén por unhas centolas que compran na lonja. Metía grandes, metía medianas e metía unha pequena. A la cara outra vez ven un fulano. Ai, pero que teño marcados sitios con os Dixen, bueno, pero yo los compro en la lonja. Se non vou ali, pido o albarán. Sí, pero isto non se pode vender porque tal, porque tumba, porque... Ala, outra 25 máis. Outra 25 máis, dali a un ano ou 2 máis.
Si, sempre, si, era a xunta, a agua por aquí, e ven a xunta, ainda este día avisei unha, mira, que chata, a xunta aí, dime lá, xa sei, non sei quen lle avisei, e depois ando para facer o recorrido, porque conoso, esa que me meteu a multa de veces, conoso como se te conocerá a ti, así que a mí era un mullerón alta, fuerte, así doble do corpo, e ven a miña amiga, carallo, esa che dixo, toda a vida traballando, así, lidiando, coa xesta ao lombo, coas tinas ao lombo, ir a lavar o río da Pican, agora hai lavadoras, hai secadoras, hai aquilo, hai outro, antes as secadoras eran a cabeza malas mans, mas para todo canto había. Había chinchas, había pulgas, había alergias, había de todo. Pulgas, sí. E había fame, había miseria, era unha miseria criminal. Non, nunca tuve fame. Pero eu miraba. Eu miraba. Labrábamos moita terra. Porque vos tiñades capital, pero que non tiña, pasaba la rota. É onde te lavabas? Nos íamos a lavarnos. Ai, sabón. Nos íamos ao río Aliare a lavarnos, con sabón daquel de raias que se facían nas casas. Ou non había champús, non había lejía, non había nada. É que camas eran aquelas, como aquelas cociñas con areia terreira, sabía con buracos. Mira, a terra depois iremos cartinas de areia para lle botar, David, aquel Loureiro, nós éramos todos da familia, capelláns e caballaros, éramos todos unha familia, había artes, todos tiñan aparellos e artes. Todos capelláns tiñan. Todos tiñan, ali había artes todos da miña familia había artes. E non se pasaba fame de peixe. Pero a min tamén me ten tocado ir arte, traer a mellor un cope moi grande de aparello cheo de peixe, e non lle viro o aparello para terra, e ter que irnos a arrastrar polo aparello, con cintos, molladiñas pincando, que íamos agua por nosa baixa a montóns. Había longueirón como leño debaixo da Fasina, en Loureiro, mulleres xa homes andábamos todos ao longueirón, algunhas inflábase o vestido para arriba, quedábamos con cuairo. Temos pasado... Cala boca, temos pasado canutas ali en Loureiro. A multitude quedaba... Era a roupa que non había atrás de baño. Que eu afusiñada, ala coas tetas como mundo, se quedou tan inflado que parecía un globo con aquel vestido. Pasamos unha risada naquela área de Loureiro. Eu levaba ben cando berrábamos. Pero despois non pasaba nada, nunca se peleou, E moitas cousas, hai que traballar no que digan, porque eu xe tiño fame, vou a traballar o que sea. Mira eu como iba ao Penedo a coller murullos, sacos de murullo para vendelos, e ao longueiros para vendelos. E malo me ame, cando viña do mar, chegaba a casa, cando a marea baixa estaba, pero íamos todos en calzoncillos, en pelotas, e como fora a coller con longueirons para vendelos. E a picar a vindimare, para que che deran o fante de uvas, e a picar toda unha tarde cando se lavaban as veigas para que che deran para comer un bocadillo de alquericas e un vaso de viño. Antes era así, pero ahora non hai iso. Pero ahora tamén a chavalería tamén non quer traballar, porque se lle dan un traballo mellor que 500 euros, eso é o que quer 500 euros. Manda os españoles a coller ensaladas, a coller tomates, a coller coliflores. Teñen que vir os marroquíes, os do periga forasteiros, que os españoles non queren traballar iso. Queren oficinas, queren puestos vos, e nos hai. Xubileimos aos 73, porque estaba ben, estaba contenta, ganaba cartos. Esta encontrábame fuerte, ben, gustábame. E despois outra que fui tamén moito pola morte do meu fillo. Está ben. Porque dixo un médico de Pontevedra, mire, señora, usted déjese de psicólogos, dixeme, déjese de psicólogos. Usted siga trabajando, piense lo que va a ganar, se va a perder, usted lleve, traia, busque con sus amigas, hable, e así foi, que me deron a vida, porque la lucha cada vez que tal, la viña Lola Malvido, tras, cala, viña, sabes, animante. Eso foi, porque me deixei estar tanto tempo. Non máis, que iso. Que paguei na plaza, que paguei 6 anos, 241 últimamente se va pagando. Non me deron pa jubilación, pero ando ben tamén 7 anos nada longe, non apareceu un día nin unha chica, nin un pataco, 7 anos. E como antes non se pagaba seguro, eu teño a miña filla que é enferma, solteira, pois falei con a abogada e conteille, e arregloume unha contributiva. A juventude agora non sirve pa nada, a comparada a nós, pa nada. Pa nada. E digo, fan outras cousas. Cala. Miro que antes traballábase, pero moi duro, e trasmontabas. Eu tiño trasmontado ovejas para botar coles e patatas e allos e cebolas e todo. Pero ahora están esplanadas de ovejas preciosas. E non hai que nas plante, nin que traballe, nin que bote nada.
Porque é moi bonito estar no café todo o día, coa perra cambillada, mañan a tarde, e a pasear, é moi bonito. Cuidado, que agora hai moita xente por de fame, moita xentiña, que non ten un euro na casa para lle comer aos fillos, nin a netos, que lle dan moitas familias, danlle a vida aos abuelos para mantelos. Porque hai abuelos que se miraron solos e hai abuelos que agora teñen a 5, 6, 7, 8 na casa. Que teñen que acudir a fillos, con netos e con todo, porque non teñen de meterse, non teñen un euro para pagar. E outra tamén que hai moitísimo barco, non comparse. Antes había 4 euros, hai 200. Bueno, hai que vivir de algo, non? Sí, pero digo que antes había, eran poucos. Porque tampouco non hai que arrastrar do marxa. Bueno, sí, antes aquí te non arrastaban. Tamén, pero había peixe como liño. Non arrastaban, pero había peixe como liño. Esa, pero aquí te non arrestaban, non mataban. Pero mataban, pero había peixe a barreira. Non me fastidies. E agora non hai nada. Tamén toda a porquería que anda e todo vai ao mar. Pasa que o meu pesto colleu-no 2 veces, só deixaron 2 veces, non van avante. Tanto que Mariño, como lle tiña este puesto eu. Eu estaba frente a esta. E máis frente a Marité. Estaba moi contenta co seu puesto, moi contenta, moi contenta. Vimos os dos a dar un paseo á plaza todos os días tamén. Que vou mudar de riquechado, parece unha pamplinera, pero non son. Mira polo que se ten. Agora vamos a vivir a vida, miña filla. A vivir a vida. Ai, Dios mío, Dios mío, Dios mío, Dios mío. E pois xa a tarde limpa a cociña, o hijo viña a andar e abaixo un pouco e ando así por lá para outro. Como non tiño finga ninguna, até me tiveron unha finga pequena, mas eu tamén facía como de Jerpina. Con lejón, 4 ervillas, 2 cebolas, aunque sea 4 ensaladas, tamén o facía. Enseguida, na cociña non quero nadie, tanto eu sola, ni o meu home ni nadie. Ir para lá, para o salón, para ali, para lá, para mí sola, na cociña. Viste, pensa a miña filla, mamá, te ayudo, vaite, apártate. Porque eu estou facendo comer, estou poñendo a mesa, estou atendendo a vertadeira, atendo a taza, atendo aquilo. Somos espabiladas. Así somos a todos porque a vida castigou. Exacto, exacto. Sabes como digo eu, hai que poñerse nas pernas de atrás e tirar. A veces aburrida. Porque aquí non teño pa onde mirar, non teño pa onde ir, pero bueno, hai que agantar. Vou ir para os patitos, para ir para baixo, a pasear, para os cabaliños. Me tiña que facer un monumento, pois tiñamos que facer, sí, por moitas cousas. Porque axudei a moita xente. Non che dixa quen, pero moitísima. É moito. Un monumento para ben grande. Pero ben grande. Unha estatua ali ben no alto, ben posta. Podense a peña desa dos cabalos, que aí podense levar para arriba. Tinha por aí 10 anos. O meu pai tinha arte de da rapeta, que havia um cinto por aqui, e punha entre um cinto e tirava para arriba. E depois, minha neta estava, ia estar. Eu quedava na casa com o rapaz. Muito irmã que é Julio, que foi o que cuidou a arte. Eu tinha que criá-lo, tinha que ir na casa para trabalhar. Ir à lonja a comprar peixe, preparar, ir para a Plaza Bandeira, para a Plaza Velha. A caviante, a caviante essa, de ferro. Aí vamos amanhã, mas chegamos à tarde. E até pelo cinto, a botar o pé na areia, a escolher o peixe com as mãos. Colheram na cabeça e levaram a lonja, ou levavam o suelo na rama, eu tinha que levar a lonja na cabeça, a vender para a lonja. Depois que vinha, estive a plaza a vender lampitas da plaza, que era que havia, que não havia outra plaza. Era de arillos, tudo. Havia um frio que não se parava. Por meio quilo de chunchos pequenos que tinha preparado uma bandecinha pequenininha para levar para casa para sanar. E veio uma senhorita e eu digo, muito que vou que pagar. 500 euros por... Se den 500, vai ficar só de sítio na cara ela. Calma, não vou para a praça tanto.
Bueno, que ten a filla tamén en Galera, ten a Xa quedou a miña filla a traballar. no sitio dela. Pero, tiño que, como todo non como pude, dei para adiante. Dei para adiante. Hai que saber o que se ten diante, hai que traballar. Acórdame, Siña Consuelo, teño moitas anécdotas dela, porque foi unha muller que traballou moitísimo, estuvo toda a vida a traballar na plaza, e pois costoulle moito traballo marchar, porque estaba tan adaptada a vir a vender e estar aquí con nós, que despois costoulle moito traballo, marcharíase, tiría 80 e tantos anos. Foi unha muller que traballou moitísimo para criar os fillos, toda a vida. E a mí acórdame dela que a filla quería marchar da Plaza Sá e ela non quería, pero a filla chegou a deixar o puesto e a filla non quería cando ver a vender máis e entonces deixou o puesto por iso e ao final ela iba con quen a podía levar a Marín e a todos os sitios a comprar e viña a vender, viña con un pouquiño peixe, choco, o que fuera e puñese nunha esquina a vender. Era xa moi maior. E iba a Marín, iba no coche de pico a Marín a comprar, estaba toda a noite en Marín a comprar na lonja, e pois viña para vender para a plaza, e despois, no outro día, outra vez, e todos os días para criar os fillos. Foi unha muller moi traballadora. E a min acórdame de Lola tamén viñan a comprar de noite. Lola sempre compraba aquí. Compraba en Bueu, sí, compraba en Bueu. Viñan de noite, e antes tamén traballábase moitísimo porque cochaban a sardiña, facían arengue, e iso todo facían de noite. E despois pola mañán, viñan os barcos da mañán, e o peixe da mañán poñíano a vender na plaza. E o de noite cochábanno, e facían arengue, traballaban moitísimo. Así estaban dos huesos mal, a que máis e con menos, porque a plaza é un traballo moi esclavo. E se hubo xente que traballou, esa xente toda que traballou na plaza, foi o homenaje máis grande que se lle pode facer. Lola retirouse antes porque padecía moito das pernas, esa non faltaba. Pero traballou moito. Pero traballou tamén. Sí. O traballo da plaza foi... Recuerdo delas, témono de boas personas, boas compañeiras. Non elas solas, senón todas. Que non están aquí no homenaje vos tamén porque non quixeran ou calquera cousa. Para nós foron moi boas compañeiras. Para min todas, sí señor. Moi traballadoras e moi boas compañeiras, sí señor. E nada máis que vamos a falar das nosas compañeiras que fomos todas unha familia. Aquí dentro hai unha familia. Son máis horas dentro da plaza que na casa. Entón, unhas veces berrando, outras veces rindo e cantando. Hai veces que nos enfadamos tamén. Bueno, pero todo pasa, porque o que pasa aquí non sale para fora para nada. Todo queda dentro da plaza.